Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días aquí en Sempre en Galicia, o último domingo do mes de novembro. Vamos entrando xa no Nadal. Está conmigo Francis Queijo. Que tal, Francis? Moi ben, bons días. Fresquiño, non? Fresquiño do mañá. Está ben así. Temos unha temperatura de 18 grados hasta ahora, nublado, chegaremos a 20. Bueno, en Galicia, en Santiago de Compostela, a estas horas, 4 grados, frío, pero soleado. 4 grados, 4 grados nada máis, moito frío. En Santiago de Compostela, moito frío. Vamos a empezar con música. A noticia douse a conocer fai uns días cando o Tribunal Supremo de Justicia de España condenou ao fiscal xeral do Estado Álvaro García Ortiz por un delito de revelación de secretos. Preguntaránse vostedes, como me pregunto eu, que ten que ver con Galicia este fiscal condenado? Pois moito. García Ortiz había exercido en Galicia como fiscal no caso Prestige e con moita firmeza xurídica. Pero iso non é todo. Cando García Ortiz, que é nado en Salamanca, cando tomou posesión do seu cargo en Galicia, pronunciou o seu discurso en idioma galego. Pero non o fixo por obliga, fixo por respeto. Non é a nosa intención, amigos, defender nin louvar a ninguén. Pero xa no século XIII, Alfonso X, nacido en Toledo, rei de Castela e de León, escribía as súas cantigas en idioma galego. 7 séculos despois, o 18 de agosto de 1936, Federico García Lorca foi asesinado en Biznar por masón e homosexual, pero regalounos aos galegos os seus 6 poemas galegos, impresos pola editorial Nos de Ánxil Casal. Tamén o corpo de Casal foi atopado morto. As balas que o mataron quixeron silenciar as linguas que eles encarnaban. Nunca pensaron que as linguas non morren. Só agardan os cancioneiros medievais nas bibliotecas do exilio e nas voces que aínda soan por coherencia íntima. E cada vez que o poder público
escolle falar en galego, esas voces regresan. Cando agora destituído e condenado o fiscal García Ortiz empregou o galego en Galicia, non nos fixo un favor. Só se limitou a reconocer que a lingua non é propiedade de nadie e que cabe na boca de todas as persoas que queiran servilas. Porque a lingua do outro debe ser unha ponte, nunca unha fronteira. Por iso a lección que nos deixa o rei poeta Alfonso X é sinxela e profunda. El di: a lingua non se impón, convídase. Alfonso X convidou os galegos e portugueses á mesa do poder. Lorca convidou os galegos a entrar no canon universal. García Ortiz, tamén no seu día, cando condenou o Prestige, convidounos á liturxia civil da xusticia. Amigos, en todos estes casos hai un xesto de coraxe. É reconocer que o outro existe e importa. E ese outro é o idioma. Nestes tempos en que as identidades se usan como muros, estes xestos fanse revolucionarios, abren fendas, demostran que o verdadeiro universalidade non consiste en borrar diferencias, senón en recollelas con respeto. Por iso, cando escoitamos falar galego dende a boca de quen non herdou ese idioma, escoitamos a posibilidade de un futuro compartido. Cada vez que un estranxeiro fala galego con respeto, cada vez que un uruguayo ou un arxentino o escribe con respeto, estamos avanzando un chisco máis cara a ese país, no que a lingua será a casa de todos. Deixaron o neno de aprender a andar, deixaron que o peixe puidera nadar, e legalizaron que o trono tronare, que os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xa poden na fonte a auga nacer, pode no campeiro a erva medrar, e legalizaron que as flores florece, e os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Deixaron que a lúa na noite brilara, e legalizaron mareas no mare, e con un decreto os ministros mandaron os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Quedoulle esa testa moi ben descansada, 800 anos oindo unha fala, ensino un galego para os nenos que o falan, quixera o decreto que facía fallar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, moitas veces ao longo da vida facémonos preguntas. Como reconocer a huella de quenes nos precederon? Que retazos, que problemas de unha historia non tan leixana nos levou a nacer en outra terra? Somos os humanos
ese rompecabezas feito coas pezas que eles nos deixaron ao longo da súa vida. Pero como é a terra onde eles se criaron, onde viviron e onde amaron? Son preguntas que sempre precisan respostas para sentirnos en paz con aqueles que xa non están. Carlos Busto Cousillo tuvo unha crianza uruguaya. Era fillo de galegos, un gran home. El mesmo sentía un tremendo amor por Galicia. Foi directivo do noso patronato e sempre defendeu a súa identidade como home galego. Pero un día as necesidades fixeron que se fora a Galicia. Alí, en Oleiros, formou unha familia. E Carlos morreu en maio do ano 2011, fai agora 14 anos. Pero 23 anos despois, unha filla de Carlos está en Montevideo. Quere conocer a familia, quere atoparse con ese mundo desconocido para ela, donde había vivido seu pai. Ángela Busto de Armas ten 23 anos, é maestra, filla e neta de emigrantes. Está en Montevideo. Ángela, moi bons días. Moi bons días, Toni. Contame algo, como te recibiu Montevideo? Pois é verdade que moi ben, facía moito tempo que non viña, e agora a verdade é que o vexo desde outra perspectiva. Que é o que máis buscabas das raíces de teu pai aquí en Montevideo, Ángela? Mira, cando a última vez que vin, tiña 11 anos, entón con 11 anos a verdade é que non te paras a pensar no que fixo teu pai cando foi xoven e nen que traballou nin nada, pero agora que un é adulto e que sabe, non, un pouco a historia de onde procede todo iso, pois tiña necesidade de saber un pouco pois onde se criou o meu pai cando emigrou, que o que fixo, por que un pouco todo o que loutou, por que decide traballar no patronato, sobre todo a importancia da morriña que tiña de Galicia. Sentiríase orgulloso teu pai véndote no patronato, verdad? Sí, eu penso que sí. Contame unha cousa, eres maestra de nenos, maestra de infantiles, de nenos, de educación infantil. Que supón esos nenos? Que futuro lle ves a esos nenos en Galicia, Ángela? Mira, eu sempre digo unha cousa, a etapa de educación infantil hai moita xente que agora se lle dá moita importancia, non? Pero é a etapa máis importante que hai porque é onde os nenos van iniciarse nesa aventura de aprendizaxe. É onde ti podes plantar, non, esa semilla da curiosidade neles, en todos os ámbitos de aprendizaxe, ya sea matemáticas e todo iso. Sí que é verdade que a xeración que ven agora non é a mesma que a miña xeración e que a xeración dos nosos pais, non? Cada vez sí que non, ao maior te encontras nas aulas a nenos que non ten tanta curiosidade por explorar, non sei como decilo, non? Non é os nenos tan sanos como éramos nós, que non tiñamos tantas tecnoloxías, agora os nenos solamente saben xogar, non? Co móvil todo o día, claro. Mentras que nós o que estábamos era desexando que terminaran as clases para ir a xogar coas nosas bicicletas na rúa, ou explorar, ou estar todo o día cos nosos amigos. Agora é distinto, pero sí que é verdade que eu, por exemplo, na miña etapa de educación infantil aínda teño a esperanza de criar nos máis pequenos o que che contaba, a curiosidade, contarlles que, por exemplo, onde vivimos, cal é a nosa cultura, todo iso para que eles pois non o perdan máis adiante, porque sí que é verdade que cando van crecendo van perdendo esa curiosidade de pois non sei onde vivo, non me importa tampouco, non sei, tampouco debería ser así. Estuveches en contacto con algún amigo personal de teu pai aquí en Montevideo, sí? Sí, bueno, tuve a oportunidade de coñecer algúns aí no patronato cando me invitaches o xoves, pero despois fora do patronato non, porque claro, algúns faleceron e outros pois non sei onde están.
Tiña solo 10 aniños cando morreu teu pai. Eu conocino como unha persona, estuvo moitas veces aquí no programa de Sempre en Galicia falando con nós, falando deses famosos gusanos que el quería, esa terra que el quería facer productiva, verdad? Un home moi interesado nas cousas do campo. Que consellos che daba teu pai, Ángela? Consellos así de dicirme, eu sempre creo que o heredei del é a perseverancia, o de non rendirse nunca ante as dificultades, non? Sí que é verdade que o meu pai nunca o tivo fácil, porque dende neno tivo unha infancia un pouco complicada, xa non falando de ámbito político, senón de ámbito da saúde, non? Por problemas de saúde, meu pai non puido estudar nunha escola cos seus compañeiros cando chegou, estuvo como apartado, no, do que él quería, da súa familia e tal, pero sin embargo nunca se rendeu e seguiu cara adiante, e cando volveu a Galicia, porque el tiña moita morriña, quería terminar os seus anos ali na súa terra. Sí que é verdade que tampouco tuvo fácil, porque cambiar de ambiente, tiñas que a titulación era distinta, e seguiu cara adiante, fíxate, optou por esa opción das lombrices, ¿no? Que el che comentaba algunha vez. E sí que del sempre me fixaba que eso, que nunca tiraba a toalla, sempre miraba cara adiante, sempre cando estaba facendo unha cousa non o podía terminar de facer, porque ao mellor, eu que sei, non tiñas ferramentas ou tal, el daba hasta que o terminaba, o sea, nunca deixaba de facer iso hasta que o terminaba, para poder facer outra cousa. Creo que iso sí que o heredei del, é o que me levo tamén, no, o seu traballo. Tiña escrito un diario que levaba ele, no? Teu pai levaba un diario. Cantas veces nombra Montevideo en ese diario que ahora conservas ti, Ángela? Mira, o diario comeza desde o seu nacemento, no? Supoño que coas lembranzas, cos recordos que lle contou a súa nai ou aos veciños ou tal. Dende o seu nacemento ata que chegou a Montevideo, e incluso ata os anos da súa escola. Pero porque teño 2 diarios, non teño un, teño 2. O primeiro diario finaliza ata, non sei, tería 10 anos, 12 anos, era un cativo. E claro, eu non sabía que había outro diario. E claro, cando terminei de ler o primeiro, claro, quedeime así coa espina de poder seguir lendo sobre el, sobre como foi toda a súa infancia e tal. E despois, facendo a limpeza, atopei un segundo diario. O segundo diario, sin embargo, comeza, non sei, tería xa igual 25, 26 anos, non sei, e sí que xa comeza a seguir falando do seu traballo, dos seus primeiros comezos, no? Despois de finalizar os seus estudos, os seus comezos na vida adulta, non? E sí que é un diario que está basado todo maioritariamente en Montevideo. Claro. Ao longo da nosa conversación outro día no patronato, dixéchesme que foches achegando a literatura galega dende moi neno. Tamén tuvo moito que ver teu pai en eso? Sí, porque meu pai gustaballe moito de recolectar, non recolectar, nós tiñamos unha biblioteca no salón e el tiña os seus libros en galego. Eu, a verdade é que, como na escola tamén temos esa cercanía coa literatura galega, hai as veces que lle preguntaba por algún autor que, claro, con 10 anos pues, non coñeces ni quen é, ni tal. Entón, eu lle preguntaba e sempre me contaba quen era ese autor, a importancia que tivo na literatura galega. Entón, sí que tuve un acercamento grazas a él. Ángela, Uruguai é para ti unha segunda patria? Mira, en parte sí, porque os meus orixes están aquí, tanto na familia da miña nai, que son todos nativos de aquí de Uruguai, como do meu pai, porque aínda que nós somos emigrados por parte da familia paterna, sí que Uruguai foi esa casa de acollida, non? Que os acolleron cando eles necesitaban. Entón, sí que o considero a miña segunda, non sei se chamalo patria, pero sí a miña segunda casa. Ángela, moitísimas gracias por esta conversa con nós aquí en Sempre en Galicia. Talo pasando ben, non? Aquí en Montevideo. Sí, a verdade é que sí, é un gusto poder vir despois de tantos anos e poder coñecer tanta xente como vos en persoa. E a ver se a próxima tamén
visito vos. Bueno, viñache sola ou veu contigo tua nai? Non, veñen con miña nai e con meu irmán. Ah, caramba, que ben, que ben. Bueno, pois que disfrutedes moito e que tiñades unha boa volta á terra. E xa sabes que aquí te recibimos sempre con moito cariño, Un biquiño grande, Ángela. Bueno, un biquiño, Toni. Bueno, vamos a escoitar. Gústache o grupo Xocaloma? Camiños da miña aldea, mistura de terra e froles. Canto fai que non gozando, canto gozando ben onte. Tantos anos se botaron por riba diste meu corpo, Que xa me teñen deitado, deixándome aquí tan sollo. Onde estades meus camiños, onde estades? Camiños eu que vos fixen, somente fun camiñante. Non pisedes vos agora a miña vida ao remate. Non me levedes camiños, non vedes que estou chorando. E dame medo chegar ao lugar que está agardando. ollo como peta choiva enriba do meu tellado. A choiva que me mollara polos camiños andados. Xa non poido ver o río, nin o monte do lugar. Xa non hai pra min camiños onde poida camiñar. Onde estades meus camiños onde estades? Camiños eu que vos fixen, somente fun camiñante. Non pisedes vos agora a miña vida ao remate. Non me levedes camiños, non vedes que estou chorando. E dame medo chegar ao lugar que está agardando. Camiños non poido andar, camiños non poido andar, camiños non poido andar. Camiños non poido andar, camiños non poido andar. Bueno, era un poema de Xosé Luis Silva Romaní cantando Xocaloma, non me levedes camiños. Un tema moi bonito, Bueno, vamos agora cas novas que vamos a facer traballar un pouco Francis, Porque está aquí co teléfono mirando todo o que está chamando aquí a Sempre en Galicia. Vamos a empezar por estas novas de que chegan de Galicia. O autor galego Luís Zaera é reconocido pola súa trayectoria.
Así é, Luís Zaera, o actor compostelán que ven de estrearse como protagonista coa serie Animal en Netflix, recibiu o pasado venres 28 de novembro a Águila de Oro na edición número 37 do Aguilar Film Festival da localidade de Aguilar de Campo, en Castela-A Mancha. Iso foi como recoñecemento a súa trayectoria profesional. Había estado aquí en Montevideo fai un pouco tempo, ¿no? Fai pouco tempo, tentamos entrevistalo, díxonos que sí, e despois a súa axenda non o permitiu. Bueno, contame máis. O intérprete, quen xa fora gañador de 2 premios Goya e de outros recoñecementos en festivais como Málaga ou Cannes, ten tamén no seu haber a medalla de ouro ao mérito nas belas artes. Bueno, novos termos no dicionario da Real Academia Galega, O Seminario de Lexicografía da Real Academia Galega traballa permanentemente na revisión e actualización do dicionario en liña. A última actualización fíxose neste pasado mes de outubro e suma 100 de novas voces. Algunhas delas son as sabendas de, bochinche, enoteca, ludoteca, viñoteca, gazano, estragafestas, autofoto, pataqueiro, surfear ou parafusería. Nas voces referidas á ciencia aparecen as novas audioloxía, galeguística, volvoretario, gran positivo e gran negativo. Tamén actualizouse a definición de autismo, deixando atrás a súa consideración como enfermidade. Bueno, Santiago de Compostela abre as portas do seu legado oculto na Semana do Patrimonio Invisible. A edición conmemorativa polo 40 aniversario da Declaración de Santiago como Cidade Patrimonio Cultural da Humanidade ofrecerá máis de 700 prazas para descubrir espazos históricos e edificios que habitualmente están pechados ao público. Entre o 1 e o 5 de decembro serán 7 os espazos singulares, non habituais para visitas, que abrirán as súas portas en exclusiva por primeira vez. O Pazo Arcebispal, as excavacións da Catedral, o Auditorio de Galicia, a Compañía de María, a Casa da Parra, a Colexiata do Sar é un espazo que se garda aínda como visita secreta. O programa complétase ata compor a dúcia de propostas. Que ben isto, Que ben isto, lugares desconocidos para o público e que sí, se conozca, está moi verdad? Ben. Eu sempre que quedei con ganas de coñecer a Casa da Parra. Ai, pero eu conocina, sí, sí. Cando estaba ali, antes a Secretaría de Xeral de Emigración. Bueno, Sirat logra 4 nomeamentos aos premios do cinema europeo. Ademais de ser elixida como representante de España na categoría Mellor Película Internacional para os Óscar 2025, o controvertido filme Sirat de Oliver Laxe opta a 4 galardóns na edición número 38 dos premios do cine europeo, incluídos os de Mellor Película, Mellor Director, Mellor Guión e Mellor Actor. Sirat será unha das grandes favoritas desta gala do cinema europeo que terá lugar en Berlín o 17 de xaneiro do ano que ven, un pouco atrás da súa máxima adversaria, a norueguesa Sentimental Balú, que conta con 6 nomeamentos. Bueno, agora unha nova que nos envía unha ointe moi especial, unha colaboradora moi especial, Temos unha nova enviada pola delegada da Xunta de Galicia en Montevideo, a señora Elvira Domínguez, e o broche de ouro das novas de alá do día de hoxe. A ver. Trátase dun artigo do Diario de Pontevedra do día mércores 26 de novembro que se titula La tierra que siempre tira, Galicia desde los ojos de emigrantes. Este artigo refiere a un documental que está a preparar a Asociación de Veciños Ochedeiro, que recolle as testemunhas de emigrantes da parroquia de Serponzóns na provincia de Pontevedra. Este artigo conta a historia de Victoriano Casalderrey, un veciño do lugar
que no ano 1957, con só 5 anos, embarcou no Porto de Vigo coa súa nai rumbo a Argentina, onde xa estaba o pai. Moitas familias eran así, moitas familias estaban así. Claro que Sígueme sí. contando. Victoriano regresou no ano 2018 a Galicia, onde vive ata hoxe. Esta tierra te tira siempre, confesa, mais di que nunca deixou de estar conectado porque o seu pai, nada máis chegar á cidade de Mar del Plata, mercou unha bella radio de lámpadas coas que todos os domingos escoitaban sempre en Galicia. Que che parece? Unha emisión desde Montevideo íntegramente en galego. E engade Victoriano textual. Yo me levantaba solo todos los domingos para oírla. Ese programa me mantuvo unido a mi tierra durante toda la vida. Que sentimental, ¿no? Que cousa bonita. Gracias, Elvira, realmente interesante esta Moi nota. interesante, moi interesante e moi productiva, porque Victoriano estará con nós o domingo que ven. Ah, sí, vamos a entrevistar a Victoriano. Vamos a entrevistar a Victoriano o próximo domingo. Pois claro que sí, con moito orgullo vamos a ter aquí con nós este home que fala tamén de Galicia como daqui e máis do noso programa sempre en Galicia. Será entonces o domingo próximo, eh? Vamos a coitar unha foliada. Y canto che veña en gana, mais disculpa que che diga, que che falta na cabeza, o que che sobra en barriga. Ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la. Contigo en contradicción pode estar un grande amigo, tu vida máis dos que están sempre de acordo contigo. Ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la. Quen canta por conta súa quere ser con razón, antes gorrío unha rúa que rei señor na prisión. Ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la. Hai tanto burro a mandar en homes de inteligencia que ás veces dou en pensar se a burra me hai unha ciencia. Ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la lelo la la. Bueno, agora sí, agora vamos coa nosa colectividade, novas da nosa colectividade. O Centro Gallego invita para mañá, luns, primeiro de decembro, a escoitar a Tuna de Veteranos de A Coruña. Este espectáculo terá lugar mañá ás 7:30 da tarde na súa sede da Rúa San José 870 e a entrada é libre. Pois a Tuna de Veteranos da Coruña está en Montevideo e mañán ás 7:30 da tarde en San José 870 no Centro Galego con entrada libre. Temos tamén do patronato. As novas do patronato. Antes de dar as novas, temos que falar da despedida de Teresa. ¡Apa! De Teresa, Ai. a nosa ben querida. Non me poñas triste. A nosa ben... todo ten a súa parte Claro, triste e a claro. súa parte alegre, porque Teresa, despois de traballar tantos anos no patronato, lonxe da súa nai, e todo eso, tamén merece ter un descanso. E, bueno, e chegoulle a idade de xubilarse. Así pois que... Era o presidente do patronato cando entrou a Teresa a traballar e dicía, eu non sei se serei capaz de levar isto adiante. E mira ti como tantos anos. Fíxose imprescindible, Teresa, sí, claro totalmente. Sí, claro que sí. Bueno, a nosa ben querida secretaria, despois de 30 anos de traballo no patronato, xubílase e ten a idea de
pasar as festas acá primeiro, as primeiras noite boa, e despois ir a Malpica a pasar coa súa nai. Coa súa naiciña. Pero deixou moi boa sustituta, non? Deixou unha boa sustituta, pero vouche contar un pouquiño porque ti non estiveches na despedida, que foi unha xornada moi, pero moi emotiva. Claro. Moi emotiva. Moitísimos socios acompañando a Teresa na súa despedida. Porque supo facer moitos amigos, Claro que sí, da forma que ela é, como non os ia facer. Pasouse unha presentación con diapositivas sobre a súa traxectoria. O coro cantoulle, rodeou a súa mesa, cantoulle moitísimas cancións, ela emocionouse moito, aplaudiron a Reo, e o patronato obsequioulle unha vieira de prata. Que ben, que moi ben merecida. Sí, como non. Ela emocionouse ata as vaguas. Estaba moi emocionada. Foi moi linda, moi emotiva a despedida. Que Teresa sempre foi unha máis de nós. Compartindo todo, compartindo as actividades, compartindo as festas. Sempre pedíaslle o que fora, sempre estaba ben disposta a facelo, alegre, sen problema. Sabía resolver os problemas, verdad? O si sabería cantas veces acudíamos a Teresa para resolver un problemiña que surxía aí de imprevisto. Teresa, extrañaremoste moito. Claro que sí, Teresa, un biquiño, vémonos de ver por alá, por Malpica, pero ela dice que vai vir moi a menudo a Montevideo, porque, claro, tira moito isto, pero ti vais ir pronto a Coruña, así que poden verse ali. Podemos vernos, ela va a estar cando ti vayas. Sí, claro que sí. Bueno, agora os actos. E agora temos o Venres 5, o Obradoiro de Contacontos, dirixido por Susana de León, presenta o seu espectáculo de fin de ano, chamado Historias de amores, desamores e outras xervas. Ali un título que deixa pensando a ver de que tratarase a cousa. Serán contos como sempre, porque Susana sempre distribúe. Que traballadora esta Susana, non? Moi traballadora. Traballadora sempre foi foi Susana, non é que estea agora, sempre foi. E como sempre vai haber contos en galego e contos en castelán, para as dúas linguas, como ten que ser. Como ten que ser, sí. E despois temos o xoves 11, unha charla a cargo de Pablo Eguren acerca da revista Alfarero. Sí, que unha de Alfar, ¿no? Que tenta recuperar a memoria de Alfar, ¿no? Que foi a que fundou o seu avó. Claro. Isto vai ser o xoves 11 coa presentación do noso amigo José María Monterroso de Besa, que pronto terémolo tamén acá nesta mesa de traballo. Sei que estás escoitando esta audición, nesta mesa de traballo. En calquer momento. Eu penso que sí, que ha de estar escoitándonos. Despois teremos o martes 16 de decembro o Día da Poesía Galega. Este ano dedicado a José María Álvarez Cácamo, un poeta pontevedrés, vigués, para máis abondar. Iso será o martes 16 de decembro, Día da Poesía Galega. É a última actividade que teremos no patronato, porque despois xa teremos a festa de fin de ano o día 19, que é exclusivamente para os socios do patronato. Claro. Bueno, que che parece se vamos coitar un tema musical? Pareceme moi, pero moi ben. Pois isto é Foliada de Porto Novo por o grupo Roda. Eu paseo Porto Novo unha lanchiña motora. Eu paseo Porto Novo unha lanchiña motora. Un sol que vin casado de ben, máis valera que non porá. Un sol que vin casado de ben, máis valera que non porá. Rapaciña, si vas a iriña do mar, non te fíes do vento mareiro.
pescar, co ventiño pode naufragar. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, donde pie do vento mareiro, que a lanchiña que vai pola ría pescar, co ventiño pode naufragar. O trego vendeu a burra por non lle dar la cebada. O trego vendeu a burra por non lle dar la cebada. Agora vai os enterros do ben da cabalo da criada. Agora vai os enterros do ben da cabalo da criada. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, donde fíe do vento mareiro, que a lanchiña que vai pola ría pescar, co ventiño pode naufragar. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, non te fíes do vento mareiro, que a lanchiña que vai pola ría pescar, co ventiño pode naufragar. Si queres que brille a lúa, pecho os ollos, meu amore. Si queres que brille a lúa, pecho os ollos, meu amore. Que mentras tes a ver que me ven a lúa, pensa que hai sole. Que mentras tes a ver que me ven a lúa, pensa que hai sole. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, donde fíes do vento mareiro, que a lanchiña que vai pola ría pescar, co ventiño pode naufragar. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, non te fíes do vento mareiro, que a lanchiña que vai pola ría pescar, co ventiño pode naufragar. Amigos, vostedes pensarán que Galicia non só ten ciudades fermosas e paisaxes, natureza, maxia, tamén ten feitos e cousas extraordinarias, como esta que nos vai contar Francis. O maior bosque de loureiros de Europa atópase en Galicia, na illa de Cortegada, na provincia de Pontevedra. En Galicia hai unha illa onde un bosque cheira a loureiro e a marisco, a máis sabia combinación. Os bancos marisqueiros da ría de Arousa achegan as ameixas, os berberechos, as navallas, e a illa de Cortegada pon o loureiro necesario para aromatizar tan sabrosos produtos do mar. A illa de Cortegada é un dos últimos paraísos naturais do continente e o maior bosque de loureiros do mundo. O loureiro é moi común na Galicia litoral e tamén foi crecendo terra adentro arrastrado polas canles fluviais. O seu ramo é o histórico símbolo da vitoria e as súas follas son moi apreciadas na cociña, sobre todo para cocer marisco. Tamén posúe amplas e variadas propiedades medicinais. Quen viu un bosque de loureiros? Pouca xente, moi pouca xente, porque algo así é excepcional, unha rareza botánica que visitan expertos de todo o mundo. Árbores centenarias agochan prados e terras que foron cultivadas noutro tempo, unha ermida que se derruba, unha vila fantasma sen habitantes, un cruceiro que o contempla todo. O bosque de loureiros e a illa de Cortegada respiran misterio. Pero non queda todo aí, porque o acantilado máis alto do Atlántico está en Galicia. Pero non en Pontevedra, imos para outra provincia. Nos seus 1.400 kilómetros de costa, Galicia é brava, de rochas caprichosas no norte cantábrico lucense, pero tamén é doce, diluída, lenta no mar das rías baixas, con ondas débiles que recean de morrer na area. E polo camiño, o norte de Ferrol, en Cedeira, municipio declarado de interese turístico en 1953, encóntrase un xigantesco acantilado, o máis alto do Atlántico Norte.
Na Serra da Capelada os gandeiros rapan as ervas e a vexetación salvaxe ábrese camiño entre as almas dos penitentes a San Andrés de Teixido. Aquí, onde o mundo parece ter chegado a súa fin, o monte de Arbeira álzase a 620 metros mirando o mar. Rafael Lucero, historiador experto nesta bisbarra, sinala que na costa de Dalmacia, no Adriático, e nos fiordes de Noruega, hai acantilados máis altos, pero na fachada atlántica europea ningún chega a ter a altitude deste, e sobre todo a tan poucos metros da costa, pois encóntrase a uns 780 de ela. A inclinación é, polo tanto, tremenda, espectacular. Chega ata os 51 graus. Mirade vos, Galicia non só ten cidades hermosas, paisaxes e naturaleza e maxia, todo o que vostedes queiran. Tamén tiña estas cousas. Vamos agora a tanda. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Vamos agora a tratar no noso corruncho de hoxe unha historia moi bonita. El chegou a Galicia desde Palermo, en Italia, falando para uns cursos de castelán e acabou falando galego. Vamos a coitar esta historia que é moi bonita. Vamos alá, verdad? Vamos a ela. É un artigo do periódico digital Galicia Confidencial que foi publicado no pasado mes de xullo, que titúlase Federico, o siciliano que aprendeu galego escoitando a xente. Chegou desde Palermo para un curso de castelán, como lles dicía, e acabou falando galego, e quedando a vivir en Santiago de Compostela. Federico leva 10 anos integrándose e falando nunha lingua que asegura portoulle moitísimo en todos os aspectos. Chegou con 19 anos, cunha bolsa de estudos da Escola de Hostalaría en Palermo. Iba para un mes para estudar castelán, e levaba na cabeza a imaxe típica que en Italia tiñan de España. Paella, sevillanas e touros. De Galicia apenas se falaba, non a coñecíamos. Dicíannos que era algo diferente, pero non nos explicaban nada. E claro, eu cheguei e atopeime cunha terra verde, moi ordenada, moi limpa, e cun clima totalmente distinto ao de Palermo, que ali é como a África. Gustoume moitísimo, porque era o oposto do que eu coñecía. Aínda que viña por aprender castelán, foi o galego o que máis o marcou. Ninguén nos dixo que aquí se falaba outro idioma ademais do castelán. Dicían que había un dialecto, pero os profesores non tiñan nin idea do que dicían. Cheguei e atopeime coa xente na rúa, nas panaderías, no súper, falando un idioma distinto que non era castelán. Para min soaba moito máis o italiano, incluso o siciliano, que o propio castelán, e chamoume moitísimo a atención. Ese interés naceu tamén pola súa familia de acollida, verdad? Eles falaban galego entre eles, e entendín que o galego era a lingua de Galicia, e que moita xente o falaba, antes incluso máis que agora, penso eu. E comenta, eu cheguei para aprender castelán e acabei levando tamén palabras en galego. Gustábame
porque atopaba palabras moi parecidas ás do meu idioma e tamén o portugués. Pensaba, esta xente ten unha facilidade para os idiomas brutal. Con pouco esforzo poden falar galego, castelán, portugués e mesmo italiano. Federico, ten que moita xente de fora pensa que España é solo o castelán. Pero a realidade de Galicia demostroulle que non é así. Podes vivir aquí en Galicia falando só castelán, claro, pero é unha limitación. Eu non digo que sexa inútil aprender castelán, pero se aprendes galego, moito mellor. No día a día podes falar galego en todas partes, no súper, no banco, na parada do bus. O seu propio proceso de aprendizaxe foi natural. Eu nunca estudei galego como tal. Aprendino escoitando a xente, sobre todo nas cociñas, porque eu traballo de cociñeiro. A xente falábame en galego, e tiven que aprender sí ou sí. Claro que me gustaba, pero foi algo natural. E ao final, entre falar, escoitar, ver cousas, música, WhatsApp, tamén aprendí a escribilo un pouco. Pero nunca fun a unha escola para aprendelo. Aprendino da propia xente. Co tempo, Federico viu que necesitaba acreditar o seu conhecemento. Decidiu presentarse o CELGA 4, o título oficial de galego. Para optar a un traballo público é fundamental. Así que pensei no futuro e aproveitei a tempada baixa en hostalaría para facer un curso na Escola Oficial de Idiomas. A verdade é que foi unha experiencia maravillosa. Tiven unha profesora fenomenal e aprendín moitísimo. Presenteime este ano, non o aprobei, pero penso volver. Iso sí, deberían explicar mellor os erros na corrección do examen, porque sen saber que fixeches mal, non sabes en que tes que mellorar, explica Federico. E que máis di? Despois da súa primeira experiencia en Santiago, regresou a Italia. Buscou traballo en Palermo, en Roma, por toda Sicilia, pero non atopaba nada que lle convencera. Eran traballos sen contrato, cousas moi a italiana. E eu, con 19 anos, quería aventura. Así que decidín volver a Santiago. Grazas á familia de acollida, que agora son a miña familia galega, atopei traballo na zona bella. E así levo agora 10 anos aquí. Falar galego axudoulle tamén a integrarse. A xente mírate doutra maneira. Se falas galego, intégraste máis. Moitas veces nin se decatan de que son italiano. E claro que iso axuda. Claro. Non quero dicir que traten mal os de afora, pero é normal que a xente valore que falen o seu idioma. Pero el, falar galego, foi a porta para coñecer de verdade a Galicia, tamén a nivel personal. O galego deume moito en todos os aspectos, no traballo, na amizade, na cultura. Se vives nun sitio e non falas a súa lingua, como podes decir que coñeces ese lugar? Eu teño claro que se vas a un sitio a vivir, o mínimo é aprender a súa cultura e a súa lingua. Se non, só estás de turista, pero se queres vivir ali, hai que integrarse. Hai culturas que non se integran, como moitos americanos, que falan inglés e pensan que xa está. Pero vivir nun sitio non é iso. Claro, Federico non renega das súas raíces. Claro que non. El di, eu son siciliano e sempre o serei. A miña identidade siciliana está moi marcada, pero síntome moi querido polos galegos e síntome moi próximo a Galicia. Téñolle moito cariño. E despois de 10 anos, o que era unha experiencia de estudante converteuse nunha vida. Galicia agora é a miña casa, é o lugar onde decidín vivir e de momento seguir vivindo, conclúe este siciliano. Pois que había que tomar consello deste home, moitos falle falta eso que lle sobra a Federico, a cariño ao idioma galego. Vamos á música, unha muñeira agora.
Escribíache unha carta e dentro unha cinta verde. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. María bonita, color da sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa. María bonita, color da sireixa. Coloradiña da cara, delgadiña da cintura, mándache moitas memorias o capitán da falúa. Mándache moitas memorias o capitán da falúa. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, ven que ti tamén, ven que ti tamén, ven que ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento, que os señoritos da vila cos ollos te están comendo. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento. María bonita, cola la sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa. María bonita, cola la sireixa. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto, aquí teño os meus amores, que lles quero tanto, tanto. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, ven que ti tamén, ven que ti tamén, ven que ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, corre da sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa. María bonita, corre da sireixa. Bueno, era Xavier Díaz, que bonita muñeira. Vamos a recordarlle, Francis, o que facer do patronato durante esta semana. Venre 5. Teremos a última actividade de fin de ano do Obradoiro de Contacontos, con o espectáculo Historias de Amores, Desamores e outras xervas, con contos en galego e tamén en castelán. É que Susana de León é moi creativa sempre os nomes das actividades. Ela sempre ten unha cousa certa para poñerle os nomes. Son moitos os alumnos de Contacontos. Sí, é unha das clases máis numerosas. Sí. A primeira é a de o coro ten moita xente. Carmiña ten moita xente, pero Contacontos ten moitísima xente tamén. Iso será o venre 5 ás 7 da tarde. Despois teremos o xoves 11, na semana seguinte, a que ven non a outra, teremos a charla a cargo de
Pablo Eguren acerca da revista Alfarero, que tenta recuperar a destacadísima revista Alfar que fora fundada por seu avó Julio J. Casal. O seu avó, que claro, foi crítico literario, diplomático, poeta, foi cónsul de Uruguai na Coruña, cónsul de Uruguai na Coruña, e despois deixouse de publicar en Galicia e seguirá publicando aquí en Montevideo. Vai ser presentado por Monterroso Vai de ser Besa. presentado por noso amigo José María Monterroso de Besa. Iso será xoves 11 ás 7 da tarde. E o martes 16 de decembro teremos o Día da Poesía Galega, dedicado este ano a José María Álvarez Cácamo, a última actividade do patronato. Despois xa veñen as festas, despois virán as vacacións, e ata o Día de Castelao o patronato non abrirá as súas portas. Claro, o día 19 teremos a despedida do ano exclusivamente para socios. Así pois que recordade estas tres actividades: venres 5, xoves 11 e martes 16 de decembro, todas ás 7 da tarde. Vamos a recordar tamén que mañán está a tuna de veteranos da Coruña no Centro Galego de Montevideo, na Rúa San José. A 7:30 da tarde. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo aquí, en CX12 Radio Oriental, sempre en Galicia. Hasta o domingo que ven. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.